Simplemente veño a darvos a benvida, a agradecervos pois a vosa presenza, a darlle as gracias ao Colexio OIES e máis ao Colexio Santiago por participar neste mes da ciencia, de Souto Maior coa ciencia. Espero que este mes contribuía a mellorar os vosos pensamentos e a vosa atención sobre a ciencia, non? E espero que fomente pois esa cultura, o obxectivo deste mes é fomentar pois esa cultura científica, pois bueno, entre os estudantes e entre a veciñanza, non? Creo que é importante para todos. Como sabedes, vai haber pois charlas, vai haber talleres, vades a facer incluso unha feira, creo, científica. E espero que bueno, entre outras cousas, ademais de aprender, pues, que vos divirtades, que tamén é un dos obxectivos. Como decía o alcalde, a ciencia non é algo exclusivamente da xente nova, sino que está en todas partes, e de feito o programa deste ano de Souto Maior coa ciencia toca diferentes pilares, desde que está ligado a todo o que nos rodea. A ciencia está en o que comemos, a ciencia está no que vestimos, a ciencia está no noso lecer, no que disfrutamos e co que disfrutamos os fines de semana e durante a semana. Polo tanto, todos os obradoiros van a estar ligados a esas áreas de coñecemento. Tamén para que un dos obxectivos deste programa pois é ver a ciencia dunha maneira divertida. A ciencia non é algo totalmente obsoleto, como podedes ir estereotipado cando vedes a un científico ou unha científica con unha bata blanca e os pelos así todos desordenados. A ciencia hoxe en día é outra cousa. A ciencia é algo novo, é algo creativo, é algo que podedes experimentar e algo que podedes levar ademais a todos os campos do saber e do coñecemento. Eu só quero aproveitar para agradecer ao Concello de Souto Maior esta iniciativa e, por suposto, a invitación ao señor alcalde, a Concelleira de Educación e a Sonia. Gracias pola organización. Agora comezarei un pouco a miña charla, que non quero, me gustaría que fose o máis participativa e relevante para vos, que saibades que está deseñada pensando en vos, en no voso perfil, en nas cuestións que podes estar afrontando a vosa idade, porque eu xa estiven aí fai pouco. Coñezo moi ben as dificultades que implica a toma de decisións cando todavía non tes a formación adecuada. Vale, así que, sen máis, como se escoita bastante ben neste auditorio, pasarei a estar un pouco de pie para entrar en contacto con vos de outra maneira. Vale, moitas grazas e espero que vos resulte interesante.